feridas en Ribeira. Os indicios apuntan a que o agresor foi un cánido de grandes dimensións. Que puido ocorrer? Volverá a atacar este animal? Gando en risco. Hoxe, no termómetro. 12:33 minutos, pois sí, están moi preocupados porque exactamente non saben de que animal se trata, pero vaya desfeita, Bernardo. Semana negra viviron os gandeiros en Ribeira, porque efectivamente en tan só 7 días un animal descoñecido sospeitan que é un cánido de grandes dimensións, non saben se foi exactamente un lobo, pero ollo, deixou un lote de animais mortos en 2 parroquias distintas. En Aguiño, o ataque deixou 2 cabras mortas, mentres que en Carreira matou 3 ovellas preñadas e deixou gravemente feridas outras 5. Estas últimas, comenta o seu dono, Fran, que así se chama, estaban a punto de parir varios carneiros cada unha. Hoxe falamos con el para que nos conte que pasou e como as ovellas, nun intento desesperado de salvar as súas vidas, saltaron un desnivel de 4 metros de altura. Belén. Pois sí, aí estades vendo ese desnivel duns 4 metros, o que intentaron escapar pois moitas das ovellas para non seren atacadas. Aínda así, 3 delas falleceron e as outras pois están moi convalecientes. Estamos aquí con Fran, que é o propietario das ovellas. Fran, contame, con que te atopaches cando viñestes aquí a túa finca a abrirlle as ovellas? O primeiro que me atopín foron 2 ovellas aí mortas, e outra aínda estaba viva, que sacámoslas canto antes para fora, amarrándolle unhas cordas, pero, bueno, a que quedou viva abortou outro naceu vivo, bueno, un desastre todo porque estaban a punto de parir todas, finalmente quedaron todas feridas, bueno, morreron 3, o resto quedaron todas feridas, menos 2 que se salvaron. E ademais, Fran, claro, ti tes moita pena porque o que ti me contabas, estaban para parir, entón máis pena aínda. Sí, estaban xa para parir, de feito unha xa parira, o día mismo ese, o lunes, parou 3, pero salvouse porque estaba encerrada aí, nese box. Se non en vez de 3 mortas, serían 4. E ti quen crees que foi ese ataque? Pois puderon ser ou unha manada de lobos ou cans, non hai outra. E agora ti notas que ademais que as ovellas as que están vivas, que están as pobriñas moi maliñas. Sí, están feridas graves e as que non están moi asustadas tamén. Escoitan ladrar os cans e xa queren escapar e así. E ti agora crees que ao mellor tes que vender todo? Sí, pois probablemente as venda porque para que me pasen estas cousas casi que non vale a pena. Pois moitísimas gracias, Fran. E xo vedes, compañeiros, Fran está moi triste, moi preocupado, incluso pensa vender todas as ovellas por mor destes ataques que acaba de sufrir.